fusión de comida asiática e galega no máis alto do 15º concurso de tapas organizado pola Asociación Provincial dos Taleiros de Lugo. Nos queríamos xogar un poquinho ca sorpresa, que a xente cando viñera que non supera o que se iba a encontrar, non? Hasta o momento de degustar a tapa. Entonces, tamén queríamos que fora visualmente bonita e que representara un pouco a cidade de Lugo, non? Entonces, o que fixemos, dixemos, que hai en Lugo, que temos nos paisaxes, pois néboa. Néboa representada por el Boni Parrillada coa súa creación O Alto do Fioco, que se levou o recoñecemento do xurado popular, mentres que no xurado técnico o premio foi para o Paprika. Este ano con un produto moi diferente, non é un becerro, pero é ecolóxico, sostible, de quilómetro cero, que nunca comeu nin pienso, nin nada composto, unha tapa ecolóxica 100%, e iso pois danos unha alegría doble logo. Galardóns tamén para o Mesón Pulpería O Castelo como mellor maridaxe con cervexa de Estrella Galicia, e para o 56 como mellor maridaxe con viño da Ribeira Sacra. E coa foto de todos os gañadores púxose o punto final a unha nova edición dun concurso moi importante para a hostelería local. Está se mantendo magníficamente, temos un volumen de negocio en estes 15 días, temos non, teñen un volumen de negocio de 200.000 euros e venderonse 36.000 tapas. Non? Balance positivo e agardamos que non decaiga, que siga ano a ano así. A verdad que durante todos os días do concurso aumentou moito a afluencia de xente e con respecto ao ano pasado, pois duplicouse o número de tapas vendidas. Originalidade e un alto nivel de elaboración por parte dos 47 establecementos que destacaron, sobre todo polo altísimo nivel na elaboración das tapas, pola boa composición das mesmas, pola utilización de produtos de primeira calidade, pola maridaxe tamén con bebidas que son propias da nosa provincia ou comunidade autónoma, en ese sentido un atractivo máis para o turismo, para a cidade de Lugo. E onde a gran implicación da hostalería local foi a tónica habitual, logo de 15 anos de grandes elaboracións. Todos os anos parece que se lle dá un bruito máis de implicación nos establecementos que participan para facer unhas tapas máis confeccionadas, artellar, traballar cos produtos que temos na provincia de Lugo, que é moi importante, e bueno, pois isto é do que se trata. A máis notase que estamos casi todos os hosteleiros de Lugo moi implicados no tema, e cada ano hai moito máis nivel nas tapas, e bueno, eu creo que é interesante e bon para a cidade. A entrega de premios asistiu a deputada de Turismo Pilar García Porto, reafirmando a colaboración da Deputación de Lugo cun concurso xa consolidado. Neste caso, colaborando a través do Servicio de Audiovisuais e facendo ese vídeo promocional de todos os establecementos hosteleiros que participaron, e por suposto que colaborando, porque non pode ser doutro xeito, o concurso de tapas da cidade de Lugo está máis que consolidado. Colaboración do Servicio de Audiovisuais reflexado cunha proxección dos establecementos finalistas, deixando claro o gran nivel gastronómico dunha cidade que contemplou a posibilidade de estar no primeiro campeonato de España de tapas. Pero penso que este ano o vamos a conseguir. Dixen casi, e sigo dicindo casi, porque ainda non temos o correo en donde nos certifican de que vai a velo, pero casi seguro que o vai a ver e vai a ser en Fitur este ano. E temos moitas ganas do campeonato galego, e agora dicen de ir ao campeonato de España sería hostia, e xa é palabras maiores. 15 anos dun concurso de tapas que xa está no máis alto, e que presumiu do lema é para comer Lugo.